Logo de case 2 meses de inactividade, a flota do polvo de Ribeira, unha das máis importantes en Galicia xunto con Bueu, iniciaba esta semana a campaña do polvo. Na lonxa ribeirense as capturas non están a ser moi elevadas, algo máis de 3.000 kilos. O tempo do Nordés tampouco axuda nestes primeiros días. O primeiro día o que nos dedicamos máis ben é levar as nasas para o mar, fanse varios viaxes e, bueno, pérdese moito tempo. A verdade que non houve moito pulpo en comparación, bueno, a prueba vai estar hoxe, aínda que non tamén co tempo que está con este vento do Nordeste, pois, bueno, pois non é o mismo, non? Pero, bueno, a campaña empezamos que onte botáronse 3.060 kilos, bueno, para empezar, según eso depende das embarcacións que tamén que empezaran, que moitas non empezaron, unhas se van para a Nécora, outras van a mirar, aínda seguen cos aparellos, van a mirar a ver como se desenvolve a campaña, hoxe empezarán 4 ou 5 barcos máis. O que si non estaban moi contentos é co prezo que alcanzou o polvo na rula, situándose o prezo medio do produto nos 7 euros. O precio máis caro foi a 9,50 e o máis barato a 5,90. Sacamos unha media de 7,25. Pero, bueno, para ver casi 2 meses que non había pulpo daqui do noso, pois, nas longas, e iso pensamos que é un pouquiño, non, a precio que estaba como estaba antes, máis ou menos, que, bueno, que tampouco non estaba lá moi caro como ao principio, pero contábamos que fora un pouquiño o precio, non? Igual subose un pouquiño máis, depois de que miren como é a calidad do produto e como está. Ata o 31 de agosto os topes máximos sitúanse nos 30 kilos por embarcación e día, e 30 máis por cada tripulante a bordo. Para o resto da campaña, a cota subirá aos 50 kilos por embarcación e día, máis 50 por tripulante, ata un máximo de 350. Onte tamén comezaba a campaña da Nécora, aínda que nestes primeiros días apenas en incidencia, con escasas capturas, e de calidade en xeral baixa. A máis grande pagouse a 23 euros o kilo e a máis pequena a 10. Pero botáronse 46 kilos de Nécora aquí, 46 kilos, bueno, que non quedan nada, casi os tiña que traer unha embarcación solo, non? Pero o precio tampouco non foi algo moi elevado, foi a 23 euros o máis cara e a 10 euros a máis pequena, non? Unha media de 15 euros, máis ou menos, foi o que se sacou.